y su nueva novia se batieron a duelo por él. Escote mata a amizade. As mulleres somos só unha tentación. Somos nós as que xeramos conflitos masculinos? Somos obxetos sexuais. Somos as mulleres unha adquisición? Non! Feliz Día de la Madre. Desigual, la vida es chula. A maternidade é un xogo. Somos unhas manipuladoras? Elixir por ti ou decidir por outros. Somos libres ou presionadas? Elixir ou controlar.